Boa tarde, Viveiro, benvidos a esta mostra folclórica internacional que fai a número 46 daquela iniciativa gloriosa do ano 1979 que cristalizou tantas veces e chega a este momento especial. 46, pudera ter sido 48, pero podemos loitar contra os elementos, pero contra o COVID que nos afectou dúas ocasións no transcurso da nosa vida, contra eso é difícil loitar coas nosas forzas. Benvidos todos, gracias pola compañía, mesmo parabéns polo tempo. Hoxe ás 11:30 da mañá, os deuses da choiva choraron sobre Viveiro, pero creo que chegamos a un pacto casi bíblico con eles. Non haberá hoxe outro diluvio, polo tanto, imos ter a festa en paz. Benvidos. Vaguas da Terra é quen organiza esta mostra folclórica. Vaguas da Terra é quen a vai abrir. Temos xa gaiteiros, gaiteiras, tamborileiros e todos os que proporcionan o sonido, e veñen agora os bailadores e bailadoras, como decía que personaxe de Castelao, meu bailador, meus bailadores que desde hai tanto tempo estuveron aquí connosco. Unha das bailadoras é hoxe a alcaldesa de Viveiro, está aquí na primeira fila con outras autoridades provinciales, vicepresidenta do Parlamento, vicepresidenta da Deputación Provincial, delegado da Xunta de Galicia en Lugo, xefe director da Axencia Galego de Turismo. En fin, benvidos todos a esta auténticamente festa do folclore e da cultura que agora empeza xa. Estamos diante dun conxunto verdadeiramente especial. Empezamos con o pasado xoves coa mostra folclórica infantil, donde bailaban os netos da primeira xeneración que no ano 1979 bailaron aquí. Do 79 houve unha segunda xeneración. Estamos xa na terceira. Algunos desa terceira incluso van a salir agora. Sin máis, Vaguas da Terra, mostra 46. Empezamos con Careado.
voluntariado prácticamente forma parte do programa de todas as mostras. Nunca é igual, sempre cambia a xente. Bailaron os avós, os pais, e agora hai netos dos fundadores que bailan tamén. É a garantía de permanencia, é verdadeiramente o sinal de que hai unha raíz que xermola e hai un espírito que afonda en todos os que forman parte, nos centos de persoas que forman parte de Vaguas da Terra. Bueno, imos dar unha volta polo mundo, porque Armenia, Filipinas, Perú, Guinea-Bissau, e Andalucía, xa máis preto, e Vaguas da Terra en Viveiro, van nos ofrecer o millor do seu repertorio. Vamos agora a Filipinas, e claro, teño casi unha tendencia a decir que forma parte do noso país, formaba parte do noso país cando éramos un imperio. Hoxe non hai imperios, polo menos non hai imperios daquele xeito que tíamos entendido antes, e hoxe os imperios son de outro xeito, de outra forma. Pero Filipinas ten unha danza española manifestamente imprescindible, imposible de esquecer, aínda que o que hoxe nos van a ofrecer é especialmente o seu folclore autóctono. O grupo Pasacat de Filipinas vai interpretar nesta primeira parte. Todos os grupos que intervenen participan en la primeira e na segunda parte. En primeiro lugar, en este de Filipinas, vai interpretar Bagobo e Gelopón. Bagobo ten o seu orixe un pouco indígena, Bagobo da illa de Mindanao. Rica en simbolismo, reflexa unha profunda conexión coa natureza e as súas crenzas espirituais, con traxes elaborados, adornados con abalorios, con plumas. Os bailaríns móvense con forza e elegancia, rendindo homenaxe ás tradicións seculares transmitidas de xeneración en xeneración. E a segunda danza é Gelopón, danza animada, comunitaria, que celebra a unidade, a unión. A menudo interprétase en formación circular e caracterízase por pasos rítmicos e cánticos que unen á comunidade na ledicia, na narración de historias e no orgullo racial. Grupo representante de Filipinas, Grupo Pasacat.
Seguimos percorrendo o mundo en búsqueda de folclores diferentes que o mellor non nos son tanto en algún momento pola raíz, polos contactos, mesmo agora que ven é Guinea-Bissau, que un xeito ten unha profunda vinculación con a área hispano-portuguesa como colonia que foi. Pero esta é a primeira presentación do grupo, leva o nome de Netos de Badim, grupo cultural de Guinea-Bissau. Este grupo procede de Bissau, da capital, é unha formación dedicada a preservar e difundir a riqueza do patrimonio tradicional do seu país. As danzas distínguense pola forza da percusión, a expresividade do movimento, o carácter colectivo das coreografías e unha estreita conexión entre música, danza e tradición. Nas súas interpretacións están elementos de diversas comunidades culturais daquel país onde cada ritmo, cada xesto transmiten unha parte da súa identidade. Chegan Netos de Badim, grupo cultural de Guinea-Bissau.
Aló, aló. Por afinidade ou por contraste, o folclore fainos comprender a inmensidade do mundo, a inmensidade de temas errados dos antepasados, relacionados especialmente coa cultura, coas tradicións, coas crenzas, pero fainos tamén valorar moi especialmente a riqueza do noso folclore propio en igualdade de condicións co de calquer outro país. Non podemos establecer niveles, todos eles teñen a mesma importancia, o mesmo sentido de propiedade, de casi religión para cada un de nós habitantes do mundo.
e estamos vendo un abano que levan xa dúas mostras de, digamos, folclore loixano. Vamos un pouco ao propio. Os que onte estuvestedes aquí puidestes disfrutar dunha sesión de algo máis dunha hora de duración con folclore de Andalucía. Dito así, podía parecer que era algo o que se chama folclórico, entre comillas, e malentendido. Foi unha visión racial, cultural de Andalucía nas súas diversas manifestacións. E eu dixen que Andalucía era un continente e dixen que era un mundo con 8 partes esenciais, cada unha coa súa cultura e coa súa vida. E onte o grupo de Ronda, o grupo que se chama Grupo de Cors e Danzas da Asociación Folclórica A Búlbeca de Ronda, Málaga, demostrounos que nos queda moitísimo que saber de Andalucía e eles son magníficos profesores para enseñarnos a entrar no folclore andaluz. Teñen o colectivo 76 anos de vida, empezou o ano 1950. No 1968 conseguiron ser xa internacionales e visitaron, fixeron patente o folclore de Andalucía en 15 países de Europa, Asia, África e América. Foron distinguidos con 2 amapolas de ouro. No 1981 integrouse aquel Cors e Danzas na agrupación folclórica A Búlbeca, impulsando unha escola de danzas que na actualidade ten 700 alumnos en flamenco e ballet clásico español. En esta primeira parte van interpretar algo que nos pareceu definitivamente, absolutamente esencial. E el garrotín, que o temos escoitado moitas versións, el garrotín, el garrotán. Vamos a ver el garrotín, quizá na súa versión máis pura, unha peza moi estilizada que se caracteriza polo movimento de sombeiro, de ala ancha, de compás do zapatazo e por portar o traxe de Amazona. Veñen os de Ronda para certificar que o de onte non foi un ensayo, o de onte foi unha demostración absoluta e isto é verdadeiramente a prova. Os de Ronda.
que me la baito una mora y venga que me la cure, porque me han dicho que la cora y al garrotín y al garrotán que la vera de San Juan y al garrotín y al garrotán de la vera de San Juan. Si mi madre no me casa y este domingo que viene, le pego fuego a la casa con todo y todo lo que tiene. Al garrotán de la vera de San Juan. Al garrotán de la vera de San Juan. Mira. Y al garrotín y al garrotán de la vera de San Juan. Al garrotán de la vera de San Juan. Falaba antes de que por identidade ou similitude cultural algúns folclores emocionábamos como nos emocionan os que por contraste son tan diferentes os nosos que nos fan, que nos asombran como mínimo. Bueno, pois pola identidade cultural de Vencello de Séculos veñen agora os de Perú para demostrarnos moito da raíz hispana que ali pervive. É o grupo Identidade Perú. Naceu hai 33 anos para levar a voz e a mensaxe daquel pobo a todo o seu territorio e moito máis alá de calquera fronteira. Teña actuado en América e en Europa, en Portugal, en España, Italia, Alemania, Francia, Bélxica, Inglaterra ou Holanda, obtendo premios no concurso mundial
de Folclore en Dijon en 1996, o Premio Alegría de Vivir e o Premio a mellor presentación e instrumentación folclórica. Invítannos os de Perú a viaxar a unha viaxe fascinante pola diversidade e a maxia do Perú. Abren o espectáculo coa Marinera Norteña, un maxestuoso baile nacional peruano que derrocha elegancia, coqueteo e tradición. Viaxaremos todos á profundidade da Amazonía, unha danza selvática, unha vibrante manifestación que rinde tributo ás tribus de cultura viva que custodian os seus bosques. Son os de Perú, identidade Perú para todos nós. Sí. Bueno, y antes de iniciar también en nuestra presentación, quiero saludar a las dos niñas que nos acompañan en el escenario con el cartel de Perú. Ellas tienen raíces de España y Perú. Un aplauso fuerte para ellas.
foi a intervención, a primeira das intervencións de Perú en esta mostra folclórica internacional. Coa seguinte actuación, poñemos fin á primeira parte, pero sin intervalo de ninguna parte, vai actuar os representantes de Iberia. Pero quen ven agora é o conxunto de danza Hach de Armenia. Naceu ano 2010 dentro da Unión Nacional de Arte da Danza da República de Armenia, galardonada coa medalla de ouro do Ministerio de Educación, Ciencia, Cultura e Deporte daquela república. Desde hai máis de 15 anos o conxunto desenvolve unha intensa e froitífera actividade no ámbito da danza armenia, representando, preservando e difundindo con orgullo a cultura nacional armenia, tanto en América como no resto do mundo. Teñen facido concertos conmemorativos no Teatro Nacional Parollá, no Teatro Nacional Académico da Ópera e Ballet de Armenia, e o conxunto ten realizado xiras artísticas en Georgia, nas cidades de Adler, Sochi e Azov, en Milán, en Venecia, en Macedonia do Norte e en España, en Barcelona. Teñen dúas pezas que interpretan en primeiro lugar Mokats, Harnes e Kochari. Teñen tamén participado en numerosos festivales e concursos internacionais celebrados en Georgia, Bulgaria, El Cairo e Lloret de Mar en España, tendo reconocidos. Teño conseguido no noso país primeiros premios e galardóns Grand Prix. Conxunto de danza Hach de Armenia a continuación.
Despois de 5 visións de folclore do mundo, de 5 mundos de folclore, veñen os nosos, un labor de introspección para ver o que aquí temos para ofrecer a todo o mundo. Son de novo os de Viveiro e van a interpretar Jota de Paradela e un canto, un conto, unha fiada. Son dúas das súas innumerables creacións que repiten cando é tempo xeitoso e hoxe é xeitoso tempo para facelo. Jota de Paradela e un conto na fiada son vaguas da terra, os nosos de Viveiro.
memoria, intelixencia, vontade, axilidade, ledicia e brazos ao aire. Son os de Viveiro. E podedes repetir o aplauso que se entera ainda que xa non estén no escenario. Por vos. Comezamos a segunda parte desta mostra folclórica internacional. De novo, os grupos que actuaron na primeira parte volverán a amosarnos novo repertorio, novas formas de ver a cultura, anacos da cultura de cada un dos seus países. Volven en primeiro lugar os membros do grupo Pasacat de Filipinas, con pezas originarias da illa de Mindanao. Así que unha danza real do povo Maranao, Mindanao, que se interpreta tradicionalmente como preludio á entrada dunha princesa, unha moza bailarina que prepara con gracia a corte real. Con xestos elegantes, uso de paraguas decorativo, a danza reflicte dignidade, honra, tradición. E Sinquil é unha das danzas máis emblemáticas de Filipinas, originaria do povo Maranao de Mindanao. Narra a historia dunha princesa que escapa dun potente terremoto, movéndose con elegancia entre varas de bambú que chocan entre sí. A danza simboliza a resiliencia, a realeza e o valor. Segunda intervención do grupo Pasacat das Filipinas.
Cómpre decir que esta mostra folclórica internacional é posible por o esforzo de Vaguas da Terra, pero tamén pola axuda institucional, na que temos que destacar a do Concello, a alcaldesa Mariña Guerimunde aquí presente, e tamén membros da Corporación Municipal, da Xunta de Galicia de Turismo e de Cultura, e están connosco o director da Axencia Galega de Turismo, José Merelles, o delegado da Xunta de Galicia, Lugo Alfonso Villares, e o xefe territorial de Cultura, Manuel Antonio Fernández Piñeiro. Da Diputación Provincial está connosco a súa presidenta, Carmela López. A todos eles agradecemos o apoio e a presencia, a participación activa, como agradecemos a presencia da vicepresidenta primeira do Parlamento, Raquel Arias, do diputado no Congreso, Jaime Olano, dos senadores, José Manuel Balseiro e César Mogo, do presidente de FIOF, a agrupación dos festivales de folclore de toda España, Rafael Cantero, ou do secretario xeral da Comisión de Cooperación coa UNESCO, que é Santiago Sierra. A todos eles gracias, gracias a todos vos por estar aquí, por seguirnos ano tras ano para conseguir que isto seña unha xinea interminable, unha historia verdadeiramente interminable. En a segunda das súas actuacións aquí, o grupo de Guinea-Bissau, que é o grupo cultural Netos de Bandín. Nesta segunda presentación van nos ofrecer unha nova mostra da diversidade da danza tradicional do seu país. Nos bailes destacan a enerxía, a precisión dos movimentos, o diálogo constante coa percusión, a participación do grupo como expresión da comunidade. As súas coreografías incorporan ademais elementos propios de diversas tradicións étnicas, facendo de cada actuación unha celebración da cultura e a memoria colectiva de Guinea-Bissau. Boa noite, meus amores.
Segunda intervención agora, despedida do grupo Coros e Danzas Abulbeca de Ronda Málaga. Mesmo que onte nos ofreceron un amplísimo repertorio de folclore, do variado folclore andaluz, hoxe ofreceronnos el garrotín na súa primeira parte e agora na segunda parte das pezas máis populares do folclore andaluz interpretan as sevillanas e un alegre fandango de Huelva. Son Coros e Danzas Abulbeca de Ronda Málaga. Si quieres
E xa o penúltimo dos grupos convidados a esta mostra folclórica internacional. É o grupo que representa a Perú, que leva precisamente o nome de Identidade Perú. Nesta segunda parte van a ascender a serra peruana, a majestuosa serra peruana, o ritmo da balicha, un dos cuainos máis tradicionais e alegres da súa historia. E pecharán con un broche de ouro que a solemnidade do pago a la tierra, unha ceremonia sagrada de ofrenda e de armonía enerxética presidida pola figura do Inca, a máxima autoridade do seu ancestral imperio. Deste xeito representan a riqueza das tres rexións principais do Perú, que son a costa, a serra e a selva. Identidad Perú. Saludos para la comunidad, los hermanos peruanos en Viveiro. Para Productos Latinos Nael y Puerto Lima. Comida peruana. ¡Arriba Perú!
O punto final desta mostra vai no poñer o grupo Mágoas da Terra de Viveiro, o grupo que convida, o grupo que organiza a mostra folclórica. Antes veñen os membros do conxunto de danza H de Armenia, o último grupo dos convidados que participan nesta segunda parte da mostra folclórica. Teñen dúas danzas, danza folclórica armenia e danza nacional de Armenia. Con eles despiden esta actuación, despide a súa presencia na Mostra Folclórica Internacional de Viveiro.
Acabaron as intervencións internacionais, ahora quedamos os da casa. Sodes testemunha de todo o que pasou no escenario. Mágoa que non se poida ver todo porque, por exemplo, fai un ratillo os de Viveiro estaban detrás bailando as danzas armenias, o cual quere decir que toda a terra é país, por decirlo de alguna maneira. Vai agora a parte final, pero agradecemos que despois de que acabe o que vai sonar a continuación, permanezades uns minutos nos vosos asentos para que os convidados especiais, representantes institucionais suban ao palco e nos axuden na entrega de agasallos aos grupos participantes. Bueno, en calquera festa tradicional fai moitísimos anos, cando chegaba unha peza especial decían vai a muiñeira de Chantada. Non era algo digamos, normal dentro de un programa, era unha peza moi especial. É a máis importante do noso folclore, polo menos a máis recoñecida. Supoño que pode ser considerada o himno da Ribeira Sacra, tan de actualidade por outras cuestións. Pero bueno, é do patrimonio nacional de Galicia esta muiñeira de Chantada que nos representa por todo o mundo. É unha aportación precisamente de Vaguas da Terra a esta consolidación nacional da muiñeira de Chantada. Que sone a muiñeira de Chantada, xa están no escenario Vaguas e enseguida volvemos para entregar agasallos aos grupos que participaron. Quedan connosco uns momentos o grupo de maiores de Vaguas. E digo grupo de maiores porque hai moitos grupos de Vaguas e os que bailaron aquí os xoves tiñen componentes de 3 anos. De 3 anos en diante
son membros de Baguas, solo que os maiores son estos. En fin, é a forza de Viveiro, a forza de Baguas. Desde donde estades vos todos, vedes aquí un mundo. Desde donde estamos nós, vemos Viveiro. Representades a Viveiro, sexades de aquí ou forasteiros. Quen ven a Viveiro é da casa. Eu sinto-me como se houbera nacido nesta terra sendo forasteiro por un día en Viveiro. E estamos no centro, no corazón da terra de Viveiro, no lugar emblemático donde é posible que o mundo pase diante dos nosos ollos en momentos como este. Baguas enorgullécese de encher esta plaza e vos podedes enorgullecervos de, entre todos, formar un corpo que representa ese vila de Viveiro Alegre que di a canción Vía de Viveiro Alegre, que tamén se manifesta no folclore. Pero que veña a responsable de todo isto que é Mari Carmen López Gómez, Mari Carmen Chipe, que xa podedes aplaudir porque vai salir. Responsable desde 1959 de Baguas da Terra, responsable desde 1979 da Mostra Folclórica Internacional e que agora vi presidir a entrega de agasallos aos grupos que participaron para o que necesitamos axuda, polo menos que podamos vernos, que poida vernos aos representantes das institucións que colaboran connosco e que forman parte dese Viveiro especial. Pedimos que veña en primeiro lugar a alcaldesa Mariña Eimunde, que veñan os representantes da Xunta de Galicia, que é Xosé Merelles, director da Axencia Galega de Turismo, o delegado da Xunta de Galicia en Lugo, Alfonso Villares, o director territorial de Cultura da Xunta en Lugo, que é Manuel Antonio Fernández Piñeiro, a presidenta da Deputación Provincial e alcaldesa de Burela, Carmela López, que veña Raquel Arias, vicepresidenta e primeira do Parlamento de Galicia, Jaime Olano, diputado no Congreso, José Manuel Balseiro, senador, César Mogo, senador, Rafael Cantero, que é o presidente nacional de CIOF, que engloba todos os grandes festivais folclóricos de España, Santiago Sierra, que é o representante do Comité da UNESCO que nos acompaña, que suba, por favor, o xefe da Policía Nacional de Viveiro, que suba o Carlos Nuevo, cronista oficial das terras de Viveiro, o escritor Ramón Pernas, o gran colaborador Manuel Rego e o magistrado Óscar Soto. Todos xa no escenario, membros de Baguas da Terra, autoridades, colaboradores. Vamos a chamar, e polo orden en que estaba no programa, vamos a chamar a cada súa parella representante dos grupos que actuaron nesta mostra.
Bueno, chamamos en primeiro lugar a unha parella do grupo que representa a Armenia, Grupo H de Armenia. Vanlle entregar o agasallo que lembra a súa presencia na Mostra Internacional de Viveiro. E vai facer entrega en primeiro lugar Mariña Geimunde, os representantes de Armenia, alcaldesa de Viveiro. Que venga a continuación o grupo Pasacat de Filipinas. Vai entregar o agasallo Xosé Medelles, que é o director da Axencia Galega de Turismo. Eles tamén entregan agasallos. Que veña agora unha parella que represente o grupo Identidad Perú. Entrega o agasallo o delegado territorial da Xunta de Galicia, Alfonso Villares. Parella que representa o grupo Netos de Patín de Guinea-Bissau. Entrégalle o agasallo á presidenta da Deputación Provincial de Lugo, Carmela López. Ven a continuación parella que representa o Coros e Danzas a Bulbeca de Ronda, Málaga, Andalucía. Entrégalle o agasallo Manuel Antonio Fernández Piñeiro, que é o director territorial de Cultura da Xunta de Galicia en Lugo. Bueno, e por fin, o grupo organizador Vaguas da Terra, parella que representa o grupo organizador, que llo vai entregar a vicepresidenta primeira do Parlamento de Galicia, Raquel Arias. Sempre no noso país se decía doxe nun ano como un desexo cando determinadas persoas se encontraban, cando era un acontecemento importante, cando había algo que celebrar. Doxe nun ano non decimos como un desexo, aínda que tamén, decimos como unha seguridade. Doxe nun ano vémonos aquí para a Mostra Internacional de Folclore de Viveiro número 47. En fin, gracias a todos por estar aí, gracias a todos por estar aquí, e doxe nun ano, de novo, sempre en Viveiro. Gracias.